pero mandaron ir o lunes. Pero non sei que vais a hacer, porque eu estaba en foto. Bos días a todos. Que celebra este portavoz puntos que mañá vamos a tratar no pleno. Creo que se debe volver a someter a información pública o que é o proxecto dese corredor de alta velocidade do Cantábrico entre Ferrol e Bilbao, e eu creo que todo o que teño dito hoxe son probas suficientes que motivan, verdad, que o noso grupo teña que seguir instando ao goberno do señor Rodríguez Zapatero, o goberno socialista en Madrid, polo cumplimento do que son ni máis ni menos os seus compromisos con Galicia e, sobre todo, que posibilite que as institucións que prestan un servicio máis cercano aos ciudadanos, como os concellos e a Xunta de Galicia, non se vexan asfixiados, ni máis ni menos, polos erros que continuamente comete o señor Rodríguez Zapatero. Eses son os asuntos máis importantes que mañán o noso grupo presenta no pleno e estas son as razóns por que as vamos a defender. Pola miña parte,